Os berros chegan de repente cargados de emocionalidade como ondas do mar. Do silencio á alegría, da indignación á risa, hai espazos onde cabe a existencia mesmo ao completo. Costou atopar aparcamento para a nosa autocaravana neste lugar que tanto simboliza para a súa cidade, para a masa social que o compón. Diante de nós, balaídos. Un gol, unha parada, case 30.000 gargantas. Hai espazos e estructuras que están cheas de memoria. Os clubs de fútbol non ían ser menos. Cousa curiosa, por exemplo, que o equipo da cidade de Vigo non fose precisamente o Vigo, senón o Celta. É curioso que case se chamara o Breogán, mas tampouco é casualidade. Tamén os nomes gardan memoria, contan unha historia. En esta nova viaxe que arranca no sur de Galicia, falaremos da historia, da memoria e da identidade política no fútbol. Poñemos en marcha o motor, subimos todos e todas a autocaravana e saímos. Benvidos e benvidas unha vez máis a Carretando, este podcast de divulgación politolóxica e xornalismo interpretativo sobre a política galega. Para entender totalmente a relación entre fútbol e política, marchamos de Vigo cara a Coruña. E mentres facemos a viaxe, teremos que achegarnos aos clubs de fútbol na súa máxima esencia. Espazos de carácter social onde se aglutinan sentimentos identitarios. Espazos culturais que xa dende o seu propio nacemento falan de relacións políticas. O mencionado caso do Celta é un dos exemplos máis claros. O galeguismo de inicios do século XX tiña moi claro que o fútbol, que os clubs, deberían representar a opinión e a visión colectivas dos galegos e das galegas. Isto é o que di, entre outros, o xornalista Afonso Iré no seu artigo de Luces a memoria política do fútbol, do galeguismo ao PP, pasando polo franquismo. Nada tiña que ver esta forma de entender o fútbol con outros discursos hexemónicos que agromaron despois, sobre todo dende a esquerda. Fronte á idea de que o fútbol alienaba, impedía a subversión, a loita, fomentaba a reproducción do mundo capitalista, o galeguismo construiu unha liña de actuación que non desprezou o valor emocional e social deste deporte. Que a cor celeste acabase dominando sobre a cor vermella do Celta, que o celeste e o branco estean tamén nun club posterior, a Sociedade Deportiva Compostela, remite unha e outra vez a esta orixe galeguista, ao emprego do fútbol como un símbolo fundamental na Galicia do século XX. Non foi barato comprar a pasaxe de todo tipo de Carretando, pero aquí estamos, no porto da Coruña, co barco diante e a expectación pola nosa primeira viaxe internacional. Si, alá foi todo o noso orzamento, pero é obrigatorio viaxar a Reino Unido, pasaporte diante con isto do Brexit, para entendermos a orixe do fútbol e a súa chegada a Galicia. We're not creative enough, we're not positive enough. It's coming home, it's coming home, it's coming, football's coming home. We'll go on getting back, it's on getting back, it's on getting back, it's on getting back. It's coming, football's coming home, it's coming home, it's coming home, it's coming, football's coming home, it's coming home, it's coming home, it's coming. Everyone seems to know the score. They've seen it all before. They just know they're so sure that England's gonna throw it away, gonna blow it away. Coa contorna de Inglaterra nos ollos, é imprescindible que imaginemos o tipo de sociedade clásica do século XIX. Unha sociedade que viva as consecuencias máis grandes da industrialización. Un campeseñado que pasa a proletariado, éxodo rural,
fábricas en auxe, nacemento de sindicatos, aumento demográfico e, sobre todo, a paulatina ruptura do sistema aristocrático máis feudal. A aparición da burguesía neste contexto é fundamental. Non se pode entender o inicio do fútbol sen a burguesía, tanto en Inglaterra como en Galicia. A burguesía erixe novos negocios, construi a súa fortuna e creva, como di Afonso Iré, as ríxidas regras do réxime nobiliario. Aséntanse pouco a pouco en substitución todas as máximas do sistema capitalista moderno. A burguesía tamén desexa achegarse neste contexto ao nivel de recoñecemento social da aristocracia. Para ela é vital diferenciarse do vulgo con novos divertimentos e inéditas formas de ocio aos que este non tiña apenas acceso. Fergus Suter, you and I are gonna make history. That's the reason I brought you here. I know where the sun rises. Only gentlemen have lifted the cup. Men from fine schools with fine clothes, fine lives. I know where the sun sets. Imagine what it would mean to see men like us lift it. A serie The English Game ficciona e lembra o momento social no cal nace o fútbol. Narra o gran conflito de clases sobre o que xorde. Imaginemos, o fútbol é, no século XIX, un deporte feito para as casas nobiliarias inglesas. Precísase dun apelido, dunha liña ascendente noble, para xogar ao fútbol e ser parte dos clubs. O empresariado burgués, a partir da industrialización tan forte, quere acadar tamén ese espazo. Como o acceso non está permitido a calquera, a burguesía crea novos clubs, novas estructuras sociais, onde eles son os propietarios e compiten directamente coa aristocracia máis feudal, un cara a cara. A burguesía comeza a consolidar ligas, competicións e moitos máis equipos que rivalizan coa aristocracia inglesa da máis alta cuna. Co diñeiro na man e a necesidade de acadar estatus social, os burgueses ata incorporan a algúns traballadores das súas fábricas con calidade deportiva. Vaise expandindo o fútbol. Mais non será totalmente democratizado, ni moito menos. O proletariado polo xeral terá condicións laborais moi complicadas para desfrutar do fútbol. Longuísimas jornadas de traballo moi extenuantes e moi físicas en teares e fábricas industriais impedían que houvese tempo de ocio e enerxías para o deporte. O traballo extirpaba todas as forzas e só coa futura chegada dos dereitos do traballador haberá unha completa democratización do ocio, do deporte e da vida. Porén, isto é indubidável. O fútbol nace xa dende a política, dende o conflicto entre burguesía e aristocracia e tamén dende a loita de clases pola mellora das condicións de vida do proletariado. Nace dende a necesidade dunha ruptura sistémica, co mercantilismo xa de por medio. Nace xa como un símbolo de transformacións sociais. E todo isto da burguesía inglesa, como afecta a Galicia? Bueno, hai un nexo común. Aquí tamén foi a burguesía ilustrada, autóctona, galega, a que mira cara a Inglaterra e Irlanda para ver o que acontece aí. Toman nota e replican os seus modelos. É clave resaltar que existía unha rede relacional entre Galicia e a Inglaterra de finais do século XIX e comezos do século XX. Fillos nas escolas británicas, viaxes ao mundo anglosaxón e tamén o intercambio cultural propio dos barcos que chegaban á costa galega. Eles vían que había que facer estruturas, había que crear país, claro. Por eso puxeron a andar o que se dicía antes os coros, puxeron a andar os grupos de teatro e tal. E aí quen estaba? Pois estaba a xente, como pasou aquí despois da ditadura, pois a xente válida estaba en casi todo, non? Porque en Ourense ou en Pontevedra do Eiriña ten máis cousa? Porque claro, é que ali estaba Bóveda, estaba Castelao, etcétera, por eso tuvo que máis repercusión, pero aquí co Celta de Vigo e co Unificación, etcétera, pois tamén foron os galeguistas, por eso lle puxeron Celta, e por eso o segundo nombre, se non lle aceptaban Celta, era Breogán. Tiñan moi claro que o que querían facer, non? Eu conocín, entrevistei a un dos fundadores ainda do Celta e explicábame toda como fora a xénese esa. O xornalista Afonso Iré, na conversa que mantemos con el dende Carretando, é contundente. Os galeguistas tiñan claro que había que crear país co maior número de estruturas sociais posibles.
E iso fixeron, crear país, crear o sentimento de nación empregando o fútbol. Que pasou logo? Valiráronse de significado os clubs de fútbol durante o franquismo? A ver que dieire. Despois da ditadura valeirou non só valeiraron de significado todos os clubs de Galicia, senón que valeiraron de significado todo, non? Fixéronse, digamos, ademais repartíronse as súas cousas, digamos, o que era a élite local, a dentro do movimento, deron as presidencias de fútbol. A OGE colleu o balón volea e o balón man. A sección feminina colleu o baloncesto, non? Eso foronse repartindo, ademais, como estaban en triles entre o que era o exército e o que era a estrutura máis do movimento e o que era a falange, pois foronse repartindo, ademais, nichos de poder. E claro, digamos, os clubs de fútbol, pois deronllos digamos, a burguesía local. O fútbol como un nicho de poder. Esa é unha boa síntese. Que outro gran cambio de carácter cultural e político houbo nos últimos tempos no fútbol? Curiosamente, as décadas dos 70 e 80 no Reino Unido tamén nos axudan a entender este seguinte paso. A nosa autocaravana non sae das costas inglesas. Margaret Thatcher. Ela e Ronald Reagan lideraron unha revolución conservadora que, en palabras de José María Lasalle na súa obra O liberalismo ferido, minou os fundamentos igualitarios do liberalismo máis humano. Entre Thatcher e Reagan, respectivamente victoriosos nas eleccións do 79 e 81, hexemonizaron unhas políticas económicas que tamén desgastaron a idea do ben común e impuxeron un egoísmo economicista. Así é como entende Lasalle. O fútbol viuse afectado de maneira irremediable pola consolidación do neoliberalismo, pola bipolaridade de liberalismo e neoliberalismo e a desregularización máxima de toda tipoloxía de mercado. Defendíase a ultranza unha das tesis de Hayek, que a liberdade de elección pode practicarse máis dende o mercado que mediante o voto democrático. ¿Partido abierto hay que quitarlo, el que tenemos en España? Sí, sin duda. Sí. Yo creo que es el único país de Europa que queda un partido de abierto obligatorio del Campeonato Nacional de Liga. Yo para que Pulido trabaje en Mediaset, para saber... As bases da ultramercantilización do fútbol atoparon raíces fondas coa creación das sociedades anónimas deportivas. Temos que acudir á Lei do Deporte do 15 de outubro de 1990 para chegarnos á base xurídica desta nova figura legal. Xa na lei se recolleu a necesidade de establecer un modelo de responsabilidade económica para os clubs de fútbol profesionais. O doctor de Socioloxía Ramón Llopis no seu artigo Propiedade e xestión dos clubs de fútbol, a perspectiva dos afeccionados, defende que as sociedades anónimas deportivas trouxeron cambios máis ao lado económico. Entre os máis destacables atopamos unha perda de participación e tamén de asociación dentro da estrutura do club de fútbol, algo que sempre o caracterizou históricamente. As asambleas e encontros, polo tanto, entre afeccionados para decidir cuestións relevantes para o equipo perderon importancia, degradáronse. De man das sociedades anónimas deportivas, a industria futbolística viviu grandes transformacións, sobre todo na súa forma de obter beneficios e sobrevivir no tempo. Como explica Daniel Sánchez Toledano, hai 5 vías principais de ingresos nun club moderno. Están os ingresos por socios e abonos, os ingresos derivados das entradas dos partidos e das primas de competición, os ingresos televisivos e tamén os ingresos de merchandising e, por último, os ingresos de publicidade. Tanto os ingresos derivados dos socios como os das entradas están claramente influenciados pola actividade deportiva per se, pero no resto, no relacionado coa contorna industrial dun club,
o que vai gañando peso dentro das sociedades deportivas anónimas, dentro do fútbol de finais dos 90 e comezos do século XXI. Precisamente Sánchez Toledano escribe xa no 1990 o seguinte: en conclusión, resulta evidente que, dadas as condicións actuais do deporte profesional en España, e especialmente no caso dos clubs de fútbol, a súa actividade pode ser deficitaria. En consecuencia, para financiar o gasto, é preciso recurrir a vías distintas, fundamentalmente ao desenvolvemento de actividades de merchandising e unha presenza cada vez máis importante do patrocinio privado ou público. Que se pode extraer de todo isto? Que as estructuras empresariais dos clubs dependeron e dependen cada vez máis da venda de camisetas, das relacións económicas que manteñen cos dereitos televisivos, do impacto social dos xogadores que forman parte do equipo. Dependen, polo tanto, da industria e non do afeccionado. Dependen de que o negocio marche. Os xogadores e xogadoras xa non só teñen que xogar ben, tamén teñen que vender ben, ser hiperfenómenos empresariais. Se os clubs xa non dependen da súa masa social, se a masa social xa non é a verdadeira propietaria da estrutura deportiva, que acontece na actualidade co fan, co afeccionado. Dito de outra maneira, que relación temos cos nosos clubes de fútbol profesionais? Ramón Llopis tentou respostar a esta última cuestión da propiedade dos clubs. O estudo cualitativo de Llopis pon de manifesto que os afeccionados xa non son iso, afeccionados. Son máis ben espectadores. Espectadores moito máis distanciados, indiferentes e apáticos con todo aquilo que nada ten que ver co xogo do equipo, co pasado, presente e futuro do club, co que este representa. Este proceso, expón Llopis, implica unha profunda alteración na cultura futbolística dos fans. Agora imos ao estadio simplemente para desfrutar dunha experiencia pracenteira. Só reaccionamos cando o equipo acumula pobres resultados deportivos. Entramos, consumimos e marchamos. Apunta este condutor da autocaravana que as relacións entre clubs e afeccionados son irremediablemente máis líquidas, irremediablemente obrigadas a desenvolverse co consumo. Mas tamén temos a posibilidade de imaginar novas formas de participación nos nosos equipos, recuperar moito do sentir emocional e dos vínculos sociais do fútbol coas cidades e tamén coas persoas que compoñen os clubs. Non todo está perdido, ao contrario, estamos xa alerta, como vimos, por exemplo, coas reaccións ante a Superliga encabezada por Florentino Pérez. Ainda estamos a tempo de imaginar unha paisaxe futura que converta os afeccionados non en espectadores ou consumidores, senón en axentes activos. Pero para poder imaginar esta paisaxe futura, para transformar o panorama futbolístico actual, debemos entender e detectar o concepto que dá pé á ultramercantilización, á liquidez e á industrialización desmedida do fútbol. Imos afondar no que é o neoliberalismo, iso que, como comentamos, surdiu da man de Thatcher e de Ronald Reagan. Volvemos de Reino Unido a Galicia tras a nosa retrospectiva para reunirnos cos politólogos Julio Iglesias e Damián González. Eles axudarános a entender o que é e non é o neoliberalismo en oposición ao liberalismo clásico. Hola, boas, Julio. Hola, boas, que tal, Carmen? Hola, boas, Damián, a ti tamén. Boas, Carmen. Benvido. Para comezar esta divulgación sobre o concepto de neoliberalismo que tan ligada está ao negocio do fútbol actual, estaría ben que nos explicarades a diferenza entre capitalismo clásico e neoliberalismo, dous modelos que tenden a confundirse bastante. Ben, pois non hai unha distinción tallante entre o capitalismo tardío e o actual neoliberalismo. A ruptura real está xeralmente situada entre a clase de capitalismo que tivo lugar nos Estados Unidos dende a década dos anos 40 e a de 1970 e o capitalismo que despois veu.
Esta ruptura involucra dous xiros de alguna maneira interrelacionados. O primeiro é un xiro na definición da relación entre o capital e o traballo. Pasouse de un marco denominado como fordista a un posfordista. O segundo é un xiro na relación entre o goberno e a economía, que se pasou dunha teoría keynesiana a outra post-keynesiana, ou neoliberal. Entón, que entendemos exactamente por neoliberalismo? Cando xorde este modelo económico? Pois por neoliberalismo podemos entender aquela visión e práctica sobre unha sociedade determinada que está dominada polo mercado como o principio ordenador de toda a vida social. As definicións dispoñibles, en xeral, apuntan a dous aspectos principais. O primeiro apunta a unha ideoloxía, nun sentido laxo do termo, hacia unha visión, hacia un conxunto de ideas, etc. E despois apunta a un certo programa de goberno que pon en práctica ditas ideas. O neoliberalismo ten como principais características o libre mercado, a redución do gasto público, a privatización e a desregulación económica. O neoliberalismo tivo a súa oportunidade de irrupción a finais da década dos 70, mediante gobernos como o de Thatcher ou Reagan, que destacaron por contraer a emisión monetaria, recorte de gastos fiscais, baixa nos impostos, privatizacións masivas e fortes legislacións antisindicais. O neoliberalismo constitúe un proxecto político da burguesía financeira como resposta ás baixas tasas de ganancia na década dos 70. O neoliberalismo así representa un sistema político de baixa intensidade democrática e por isto compre reinventar o Estado e a democracia, tratando de fundar unha nova cultura democrática baseada en elementos inclusivos, comunitarios e participativos. Sendo máis exactos, que é o que converte o neoliberalismo nun modelo pouco democrático? Pois as súas características máis tráxicas son a desigualdade e a exclusión social, que non se deben a un proceso teolóxico natural e irreversible contra o que nada se pode facer máis que adaptarse, senón que é preciso loitar contra a idea esencialista que naturaliza e legitima a desigualdade e a exclusión. Estas características son unha construción social derivada dos distintos factores estruturais económicos, sociais, políticos e culturais que compoñen un modelo de organización social. Como argumentaba Marx, a desigualdade non é tan só un produto do capitalismo, senón que representa a condición da súa existencia. En relación a esa cita, é o neoliberalismo o que xera unha desigualdade extrema. Xa non estamos falando de desigualdades dentro dun estado do benestar. Dentro da doutrina austríaca ou neoliberal, o papel do Estado e do sector público, polo tanto, queda reducido ao mínimo. Isto que quere dicir? Dito dun xeito rápido que os cidadáns quedan automáticamente segregados por mor do capital. Os que posúan recursos terán máis dereitos que os que non os teñan. E, por suposto, a equidade na competición capitalista non está asegurada. E o único que practica o neoliberalismo é acentuar aínda máis esas desigualdades xa non son materiais, senón tamén sociais, étnicas ou de xénero que xa existen na sociedade. Sabendo isto, é difícil de explicar a presenza do concepto da liberdade cando falamos do neoliberalismo. Sen embargo, é algo no que se apoian moitos dos seus defensores. Claro, a liberdade dentro desta doutrina trátase de vender como a non interferencia do público ou Estado cara a cada individuo. Pola contra, a dominación total do capital segue a existir, pois supón un medio imprescindible para a vida. E se imos máis aló e o comparamos coa situación económica actual, que lles queda aos demais se o 1% máis rico posúe case a metade da riqueza global? Que lles queda aos demais se alguén xa o ten todo? E iso a liberdade? A liberdade, falando normativamente, debería centrarse na non dominación e non na non interferencia. Claro, en relación a todo o que acaba de comentar Damián, e para ir pechando esta divulgación, cabe destacar que a través das innumerables crisis económicas, como a crise financeira de 2008, a evidencia empírica máis recente amósanos que existe unha mobilidade social descendente en vez de ascendente, que pasa do sistema de desigualdade ao sistema de exclusión, é dicir, de estar abaixo, aínda que dentro do sistema, a estar fora das vantaxes e beneficios que ofrece o contrato social. Por todo isto, é moi urxente recuperar e renovar o sentido da democracia máis distributiva e participativa. Perfecto, pois moitas gracias Julio e Damián polo vosso tempo e por esta explicación do concepto de neoliberalismo.
Do concepto teórico do neoliberalismo viaxamos o seu impacto no fútbol máis contemporáneo. Carretando queremos ver tamén que marxe existe para a reivindicación política a través do fútbol. Que futuro podemos esperar de todo isto? Ese foi o noso obxectivo, atopar gretas sistémicas. Aí subimos coa guía da xornalista Carmen del Río. ¿Cuánto ganó el Real Madrid con la recalificación de los terrenos de la antigua ciudad deportiva del Real Madrid? Nada. ¿Cómo que nada? Mucho menos lo que de esa operación. Realmente era para pagar deudas de contratos de deportistas, pues que se pagaba un dineral. ¿Cuánto dinero ganó el club en esta operación de recalificación de los terrenos? Creo que más de lo que se reconoce. Pero el Real Madrid ha reconocido ante la asamblea de sus socios que 500 millones de euros. ¿En algún momento Florentino Pérez se puso en contacto con usted? Sí, vino a verme al ayuntamiento, habló por teléfono conmigo e incluso intentó darme sus argumentos en un almuerzo. ¿Qué le dijo? La verdad es que el señor Pérez tenía argumentos curiosos. A, los demás me apoyan y tú te quedas sola. B, el Real Madrid es una marca de España por encima de un gobierno. Luego también el argumento de la cantidad de socios que tiene y que muchísimos madrileños no lo iban a entender, ¿no? Y como sabe que yo trabajo en cooperación al desarrollo, hasta hacía comentarios, dice, a ver, los niños en África, ¿a ti qué te piden? Claro, yo sabía por dónde iba y le reconocía, digo, camisetas del Real Madrid, y le añadía, y del Barcelona. O neoliberalismo, a diferenza de outros modelos económicos e políticos, expándese como un fluido a todos os elementos da sociedade. Son poucos os eidos da vida cotiá que conseguen formular un modelo alternativo que conviva de xeito coetáneo co neoliberalismo. Con todo, as debilidades da estrutura do modelo actual permiten a posibilidade de abrir fendas, pequenas ventás críticas na inmensidade neoliberal que sirven como vehículos de expresión para modelos alternativos e ferramentas reivindicativas para os movementos transformadores. Isto último explica Xavier Giró, profesor de Medios, Comunicación e Cultura na Universidade Autónoma de Barcelona, a través da súa teoría das fendas. Giró defende que cando os movementos sociais levantan temas, estes entran a formar parte da actualidade. Os grandes medios non poden obvialos, porque senón perderían legitimidade. A emerxencia destes temas son, a súa vez, unha palanca para que a fenda da crítica se faga máis grande. A mobilización e a expresión abren ventás alternativas, tamén no mundo do fútbol. O noso primeiro convidado na viaxe de hoxe, Alfonso Iré, considera que para mudar a situación no mundo do fútbol hai que comenzar dende cero. Con este goberno non hai futuro, porque ten unha idea do fútbol e do deporte moi determinada, que vai por perpetuar as estruturas. Claro, en vez de darlle, por exemplo, o Chantada, que é o meu club de sempre, onde xoguei, e da miña vila, pois se cadra unha subvención, pois eu pagaríalle a un entrenador o xeito, o responsable deportivo o xeito, me entendes? Que eso é básico. Eso un goberno pode facelo, digamos, bueno, pues en vez de vamos invertir en xente que estea preparada, capacitada para darlle unha volta e facer que os rapaces, ademais, se sintan ben, sexan felices e practiquen deporte, etcétera, non? E non que vayan aí a ver si que está ben ganar, que está ben competir, que eso dentro do deporte, pero que non se xan xa desde os 6 anos un produto. De todos modos, o xornalista veo difícil. Debería haber unha aposta firme por parte dos gobernos ou das entidades por mudar esta situación. Apoiar aos clubes pequenos e non só aos grandes. Involucrarse en ver o fútbol como o que é, un deporte do que todas as persoas deberían poder disfrutar. Deixar de velo sempre como un simple negocio. A 6 ou 7 anos, a tir xa representantes. Algúns. E iso leva a uns enfrentamentos dos pais, porque pensan, ademais, que van vivir dos seus fillos, non? Que son todos Maradona. Claro, aí é o gran problema. O gran problema é que das categorías inferiores ten que primar
o deporte e poñer unhas reglas claras, e iso teñen que poñer os clubs, que algúns clubs non multan os pais, non deixan. Cal é hoxe a cousa que timos que non tiñamos antes? Pois que hai moitos adestradores e moita xente alrededor do fútbol moi preparada e con unha idea moi clara do que queren, non? E iso é a gran diferencia, porque antes pois os entrenadores pois tamén os pobres non sabían máis, eran a mitad das veces uns tarouguiños que xogaron ao fútbol e sabían darlle a pelota, pero non sabían máis. Hoxe non é así, hoxe son universitarios, moitos moi preparados que estudian outras materias e están todos os días poñéndose digamos, poñéndose ao día. Eu conozo, por exemplo, aquí o Xan, que foi o que ganou co Celta, o que quedou finalista dos Alevíes, non? Do último campeonato. Estes son xente que levan traballando, que son moi noviños, pero primeiro empezaron a entrenar e despois fixeron Inés, se cadra psicología, etc. E aí é onde hai que cambiar as estruturas, e se os clubs que existen non fai, pois construir clubs novos que teñan unha mentalidade totalmente diferente e que donde os rapaces poden practicar verdadeiramente deporte, donde non estén pensando en construir produtos futbolísticos. As categorías inferiores poderían ser un lugar de loita, pero cada vez máis o mundo do fútbol ve aos xogadores das categorías inferiores como potenciais activos. Eire ve realmente difícil que todo isto mude. A estrutura dos clubes actuais leva a que se busquen sempre un máximo beneficio. Como as sociedades anónimas que son a meirande parte dos clubes, isto está por riba de calquera outra cousa. Ademais, falando do caso galego, o xornalista destaca tamén a vinculación dos clubes cos partidos políticos de dereitas. Falando tamén do caso galego, evidentemente referímonos ao PP. Os clubs teñen unha clara vinculación co PP hoxe, a maioría deles, non? E non só por estar no goberno, sino por outra cuestión, só hai que ver quen están, por exemplo, o Deportivo, que foi conselleiro, presidente, etc. Non? O Celta, pois, foron presidentes e depois presentáronse por o PP, tanto Horacio, me entendes? Isto é así. Os clubs, ademais, son sociedades anónimas e é moi difícil mudar eso. Antes os clubs pertenecían, digamos, aos socios, e ainda podías ter esperanzas de mudar eso, non? E que asuman un pouco do idioma, que asuman certas cousas, xa é bastante. Como unha victoria fronte ao neoliberalismo do que está impregnado o mercado do fútbol actual está a profesionalización do fútbol feminino. Unha victoria dentro da loita feminista. Esta profesionalización aínda sucedeu o pasado 15 de xullo, deste mesmo ano. Dentro desta estrutura do fútbol feminino vemos un discurso moito máis reivindicativo, seguramente pola súa propia natureza. Isto sucede tanto no eido da igualdade de xénero como na loita LGTBIQ+. As xogadoras presentan un discurso máis sólido e constante arredor das reivindicacións político-social. Por isto falamos con Paula de Pena, futbolista de Pontevedra, unha das voces dentro do deporte que simplifica isto. Ela comezou a xogar o fútbol simplemente porque lle gustaba. As reivindicacións feministas chegaron despois. Eu empecé a xogar a fútbol porque gustábame. Foi máis adiante cando empecé a ler un pouco máis sobre feminismo, a investigar pola miña conta e de darme conta que realmente moitas outras nenas tiñan un complicado camino ou habían tido, porque eu aínda empecé a xogar nunha época fácil, digamos, pero bueno, ao final sí que te das conta de que o fútbol, ao ser un deporte, digamos, de homes, ten esa, digamos, capacidade, non? Para poder reivindicar e decir, vale,
este deporte tamén é de mulleres, como todos os demais, que somos iguais que os homes e que merecemos as mesmas oportunidades. Entón, sí que é verdade que tamén é complicado reivindicar porque a xente realmente non nos toma en serio a nós. O seu nome foi especialmente soado cando se negou a gardar un minuto de silencio pola morte de Maradona. A fin de semana na que se homenaxeou ao futbolista arxentino foi a do sábado 28 de novembro, tan só uns días despois do 25N, o día no que se reivindica a loita contra a violencia machista. Paula da Pena decidiu homenaxear as vítimas desta violencia en troques de a un home que estaba acusado de delitos de violencia contra a muller. Paula da Pena móstrase firme fronte a estes casos. En este caso falamos de Maradona, se eres un referente para moitos nenos que empezan a xogar o fútbol, que queren ser como a ti, o primeiro que debes facer é dar un bo exemplo, non? Agora mismo, mira, pongoche o exemplo de dos profesores, non? Que necesitan un documento, un certificado conforme non han cometido de delitos ou abusos sexuales para poder dar clase a menores. Por que os profesores necesitan este certificado e un futbolista pode violar, pode cometer abusos sexuales, pode seguir traballando, cando realmente os futbolistas son os que están aí, salen en la televisión, os nenos os teñen de referentes e ao final eso incluso influye máis. Por este tipo de situacións, a futbolista ten claro que as mulleres deben loitar polos seus dereitos, no ámbito que sexa. Porén, Paula da Pena reflexiona sobre que o fútbol masculino é o que realmente está politizado. Son as estruturas deste as que tan marcadas están polo mercado neoliberal. A idea errada de que hai apoliticismo dentro das ligas masculinas. Que está máis politizado o masculino. Al final, move bastante máis diñeiro e esa é a súa principal función. Eu o que vexo do fútbol femenino, sí que é verdade que ao millor, cando crezca máis, tendrá tamén ese valor político, económico que ten o masculino. Nese proceso de crecemento e politización que está a experimentar, a xogadora pontevedresa considera o fútbol como unha importante ferramenta articuladora do feminismo e do cambio social. Que as mulleres teñan ganas de loitar, de reivindicarse, de loitar polos seus derechos, como están facendo, que xuntas conseguiron a profesionalización. Eso xa é un acto de loita polos dereitos. Que os medios de comunicación axuden a dar esa visibilidad, porque ao final son os que poden darnos voz para que o mundo escoite. Esa función social deste deporte de masas ven respaldada especialmente pola súa afección. Segundo o xornalista deportivo Alex Gesto, é esta que acaba marcando as ideoloxías dos clubes, máis remisos ao posicionamento político. Eu penso que un equipo de fútbol, principalmente o seu orixe político ou a súa posicionamento político, non ven dado tan dende arriba senón dende abaixo. Quero dicir, é certo que a propiedade dun club pode determinar o rango de acción ou as accións que leve a cabo ese clube, pero eu penso que ao final é máis determinante o posicionamento do porcentaixe maior dun club, sobre todo se é unha masa de aficionados grande, que a propia presidencia. Tendo en conta isto, existe unha tensión moitas veces entre clubes e aficionados, entre o estrato superior que é que controla o club e o estrato, entre comillas, inferior, que realmente é o que controla socialmente o clube e o que o posiciona moitas veces. Entón, desa tensión xorden, digamos, moitas veces os accións, os posicionamentos ou, digamos, as tendencias do clube como tal, da institución como tal. Dito isto, eu penso que un clube debe de ser consecuente cos seus aficionados e co sentir dos seus aficionados. E en base, en relación a esa tensión que moitas veces existe entre o clube e os aficionados, pois digamos que xorden a maioría de accións ou a maioría de xestos que, digamos, son representativos desa simbiose un pouco. En moitos casos, ata son as propias afeccións as que toman as rendas dos equipos.
Segundo este xornalista, é un fenómeno que está a medrar nos últimos anos e que ven colleitando moi bons resultados. Que, por exemplo, en Galiza aínda non, pero fora de Galiza hai moitos clubes cuya presidencia, a xestión deses clubes son levadas polos propios aficionados. Digamos que en España, sobre todo, penso que cada vez vemos máis medidas como o accionariado popular, que é unha medida que pouco a pouco está implantándose máis. Esa é unha forma, por exemplo, de que os clubes teñan como voceiros aos propios aficionados e que os aficionados que teñen ese punto de vista social ou que teñen esas ideas comuns sexan os que xestionen os clubes e que, por tanto, sexan máis consecuentes non só en termos sociais, senón tamén económicos ou de xestión ou de dirección dun equipo. Eu penso que quizáis ese é un dos maiores pasos que teñen as entidades futbolísticas nos últimos anos. Tamén penso, por exemplo, que ha habido, que existe un gran avance respecto ao fútbol femenino, que é algo que está comezando a normalizarse moito máis. Aínda que o afeccionado non interveña directamente na xestión do clube, hai equipos cunha ampla base e tradición popular. Para Alex Gesto, o Coruxo sería un destes exemplos nos que se cumple esa función social. Un equipo de pequenas dimensións e con sentimento de barrio que atravesa as fendas para situarse xa nun bo nivel competitivo. E ao final, iso responde á función social do fútbol. Eu penso que ten mérito ver a eses equipos, non só Coruxo, senón fora da Galicia como Unión Adarve ou equipos de barrio que realmente teñen esa función de barrio e responden tanto ao barrio, aínda que mañexen cantidades económicas superiores por estar en categorías superiores e teñan equipos de moi bo nivel, pois non deixa de ser iso. Eu penso que iso é o máis natural do fútbol, precisamente, e que non é tan raro se bucexas e se ves nas entrañas do fútbol en categorías regionais e inferiores, que iso é o que sucede todas as semanas en parroquias, en povos pequenos, en aldeas, cos equipos do seu entorno, da súa contorna. Isto, ao final, é un exemplo de tantos outros que chegan ao fútbol profesional. Quizáis o máis coñecido neste sentido, pois en España é o Rayo Vallecano, porque non deixa de ser un equipo de barrio que ten a representación do barrio. A mí me parece que ten un mérito enorme, porque ao final son equipos que igual a súa masa social, ao ser pequena ou a ser limitada, non chaman tanto como equipos supercomerciais que son capaces de atraer moita xente, de ter unha gran facturación pola base de aficionados que teñen e polo interés que xeran a nivel universal, pero que teñen o amparo do seu barrio, que o seu barrio escúdase no clube para ter un entretenimento, para ter algo co que ser felices e que pasar o tempo de forma habitual, que ademais lle representa e que ademais é un punto de unión e un motivo de convención para toda a xente dun territorio ou dunha poboación. O Coruxo, ao final, é un exemplo máis, como digo, dese fútbol popular, e a min, evidentemente, pois pareceme que ten moito mérito e que son modelos de clube ou exemplos de clube que hai que aplaudir e que hai que recoñecerlle o seu mérito, e que moitas veces, pois, os seus fitos e os seus éxitos, se os vemos dende un punto de vista máis xeral, atendendo os contextos a como son outros clubes e como é o Coruxo, pois quizá o valoras máis, lle outorgas un mérito superior incluso ao de xestas deportivas de clubes moito maiores. De cara ao futuro, Gesto cree que os modelos de xestión alternativos van ir gañando peso fronte aos tradicionais. Isto débese aos fracasos que veñen sufrindo estes nalgúns equipos. O Logroñés ou o Unionistas de Salamanca son algúns dos exemplos aos que se refire este xornalista deportivo. Que é un modelo posible, que é un modelo que pode competir, o está a facer con o modelo máis tradicional de sociedade anónima deportiva ou de sociedade deportiva en España, que pouco a pouco eu creo que polos beneficios que trae, polas malas xestións que hai en moitos casos de equipos deportivos, e xa só polo tema de representación, de que ti ao final, tendo accionistas aficionados dentro do clube, van a haber decisións máis proclives ao que pensas ti, ou vai ser unha xestión moito máis transparente. Solo por ese tipo de cousas eu creo que é un modelo que vai triunfar e que vai ter moita máis cabida no fútbol español do que está a ter agora. Iso sí, quizá antes terán que suceder pois cousas malas dentro de institucións tradicionais ou de sociedades anónimas deportivas
terán que levarse a cabo refundacións como foi no caso destes clubes, porque ao final sempre vai haber intereses industriais e económicos detrás, e sempre vai haber un sustento industrial, aínda que sexa nun pequeno porcentaxe, e iso no fútbol é moi difícil de borrar, e eu creo que moitas veces tamén é o que te dá, como digo, sustento a nivel profesional. Como escoitamos, as alternativas á ultramercantilización neoliberal existen. Son tempos de cambios e as teses do neoliberalismo están en cuestión. Tamén no fútbol, a COVID-19 puxo sobre a mesa a necesidade de xerar procesos sustentables que poñan as persoas e os coidados no centro. Está por ver que fai a industria do fútbol con estas necesidades e tamén que facemos nós como persoas. No fútbol, como na vida, teremos que escoller se somos consumidores ou cidadáns, se consumimos ou participamos. Terminamos aquí a nosa segunda viaxe. Aparcamos a autocaravana cunha nova idea na cabeza, cunha nova semente para plantar. Precisamos un fútbol galego, un fútbol en xeral máis popular, decir, máis social. Precisamos recuperar o noso rol de afeccionados e deixar atrás a idea dos consumidores espectadores. Este fútbol futuro pode ser, en definitiva, menos economicista e moito máis humano. Un fútbol, imaginemos, moito máis honesto e comprometido, pero fútbol, iso sempre. Un gol, unha parada, moitísimas gargantas baixo unha mesma bandeira. Grazas pola vosa compañía.